Bien, como decíamos, bueno, la charla va en referencia a recente autorización do sacrificio nas explotacións de aves elagomorfos para a súa comercialización, porque hasta agora estaba autorizado para o sacrificio para consumo privado, pero esta autorización de sacrificio de aves elagomorfos para comercializarlos é unha bella demanda do sector da avicultura artesanal de carne, que veía que, bueno, tenía moitos problemas para poder comercializar os seus produtos. En primeiro lugar, esta nova normativa pois, vai facilitar a realización desta actividade, evitando pois, gastos que tiñan actualmente, pois, por exemplo, de pago de maquila e de transporte das aves a todos os matadoiros, tendo en conta, ademais, que hai poucos matadoiros relativamente que adapten as súas instalacións a este tipo de aves, que polo seu tamaño, etcétera, pois non se adaptan á liña industrial que teñen montada, e, polo tanto, pois, incluso poñían pegas para sacrificar os animales. Tamén supón unha mellora do benestar animal, ou evitar, fundamentalmente, o transporte, o sacrificio na mesma explotación, pois evita moito sufrimento animal. Por último, pues, regular unha actividade que carecía de cobertura legal e que era, pues, era un triste, digamos, en comparación co que existía en outros países europeos. Como podemos ver neste cadro, en outros países do noso entorno, como Italia, Bélxica ou Francia, hai xa moitos anos que esta actividade de sacrificio na explotación e comercialización das canais está autorizado. Aquí, bueno, en esta, este, esta, para que nos hagamos unha idea do tempo que levamos esperando por esta nova normativa, direi que esta diapositiva está sacada da miña charla de ingreso na Academia de Ciencias Veterinarias, como académico numerario, no ano 2012. E xa estábamos reclamando, reivindicando pues, esta necesidade de igualar un pouco a legislación española a de outros países europeos. Vamos a facer un poquinho de a ver que antecedentes da legislación europea e nacional pues, nos levan ao momento actual, ¿no? O paquete de hixiene, en concreto o Regulamento 852 2004 de hixiene dos produtos alimenticios, xa recolle que os Estados membros poden adoptar medidas nacionais de adaptación dos requisitos que establecen estes regulamentos, sempre que non se vexa comprometida a seguridade alimentaria, digamos, pois, sobre todo para facilitar o mantemento de certas actividades que se podan seguir utilizando métodos tradicionais de producción, de distribución, de elaboración, etcétera, e tamén para rexións con limitacións xeográficas especiais, ¿no? Tamén o Regulamento 853 de 2004 de específico de hixiene dos alimentos de orixe animal excluye do seu ámbito de aplicación esta actividade, o sea, o suministro directo de pequenas cantidades de aves de corral elagomorfos sacrificados na explotación con destino ao consumidor final ou establecementos locais de venta minorista, ¿no? Para que estas actividades se podan realizar, pues, teñen que regularse a nivel nacional, ¿no? Os países membros teñen que elaborar pues, unha normativa que regule. Como que o que ocorre neste momento con este novo Real Decreto que veremos hoxe, ¿no? Nestas medidas nacionais, pues, hai que os Estados membros teñen que establecer cal é o concepto que consideran por pequenas cantidades, que consideran por ámbito local, en que ámbito xeográfico van a permitir esa comercialización, e que normas van a impoñer para garantir a seguridade alimentaria, que é un asunto pues, irrenunciable tamén, ¿no? Ben, pues, o que había todo agora na legislación nacional era o Real Decreto 640 de 2006 que xa recollía esta posibilidade de sacrificio na explotación de ave de curral
lagomorfos, pero únicamente para o consumo doméstico privado, o cual, digamos, que non nos sirve para esta actividade que queríamos, que demandábamos que se regulara, ¿no? A nivel autonómico, no ano 2014, a Xunta publicou o decreto 125 de 2014 de venda directa de produtos primarios de nas explotacións ao consumidor final. Bueno, como di o mismo título do decreto, son produtos primarios. Por lo tanto, o que regula a venda pues, de produtos como mel, ovos, froitas, legumes e hortalizas, e cogomelos, pero obviamente quedaban excluídos pues, as aves, o sea, o sacrificio de aves e lagomorfos, debido pues, a esta limitación que imponía o Real Decreto Nacional. Por lo tanto, teníamos ahí un baleiro na legislación, ¿no? Bien, pues ahora, por fin, temos este Real Decreto 1086/2020, que está inda quente, digamos que é do día 9 deste mes, que regula e flexibiliza determinadas condicións de aplicación das disposiciones da Unión Europea en materia de higiene, da producción e comercialización de produtos alimenticios, e se regulan actividades excluídas do seu ámbito de aplicación. Como decíamos, o 853 excluía do seu ámbito de aplicación pues este sacrificio de pequenas cantidades de aves para a súa comercialización directa ao consumidor final ou establecementos minoristas locais, ¿no? Bueno, pues como vemos aquí, no artigo 19 fala expresamente deste tema. Suministro directo de pequenas cantidades de carne de aves de corral, de lagomorfos e de caza silvestre. Este é un tema que non vamos tratar hoxe pues, por falta de tempo, ¿no? Vamos a ver un pouco entonces como regula este 1086 o tema. En principio, fala dos requisitos relativos ao sacrificio en explotación e ao suministro destes produtos, ¿no? Bueno, pues vai en distintos puntos, vai regular os requisitos que teñen cumprir as explotacións gandeiras, que tipo de explotación se poden adherir a este sistema de sacrificio en explotación, cal é a sistemática de autorización do sacrificio en explotación, cal é o tema administrativo que teñen que cumplir, os límites de sacrificio en canto ao número de animais que poden sacrificarse, que requisitos adicionais os establecidos por o regulamento de 852 teñen que cumplir, que requisitos de comercialización, tanto ámbito xeográfico, etc., e que cumplimento de outras normas colaterais, digamos, que son que teñen que cumplirse tamén, ¿no? Vamos a ir vendo cada un dos outros aspectos. O primeiro sería que explotacións gandeiras se poden adherir a este tema do sacrificio na explotación para a súa comercialización. En principio, as explotacións de codornices e ou perdices, as explotacións de aves de curral da especie gallus gallus, sempre que sean explotacións que ben ou ben teñan sistema de cría ecolóxica, ou ben sean explotacións agrícolas de carne con un sistema de cría ben campero tradicional ou campero criado en total liberdade. E, por último, as explotacións de lagomorfos, cas condicións de que sean explotacións de menos de 50 anais, ou ben sean explotacións de producción ecolóxica, ou que cumpran outro tipo de estándares de calidad adicional certificadas. En canto ao sistema de autorización destas explotacións para que se podan realizar esta actividade, o sacrificio na propia explotación, o primeiro que ten que haber é unha solicitude por parte do titular. Tras a solicitude, as autoridades competentes da comunidade autónoma teñen que realizar unha inspección in situ e teñen un prazo máximo de 3 meses para emitir un dictamen que, no caso de que se sea favorable, levaría a inscripción no Rexistro Xeral Sanitario de Alimentos, un rexistro nacional. O rexistro onde quedarían registradas estas explotacións é o Rexistro General Sanitario de Alimentos. Esta autorización, obviamente,
ou de retirarse en calquera momento se se deixan de cumplir os requisitos que se establecen, ¿no? Por último, comentar tamén que, ademais desta inscripción no rexistro sanitario, tamén no rexistro de explotacións se produce unha anotación deste aspecto. O sea, queda indicado no rexistro de explotación que está autorizada para o sacrificio dos animais, ¿no? En canto aos límites que establece o Real Decreto para o sacrificio, o límite principal é que só poden sacrificar animais criados na propia explotación. En ningún caso poden sacrificar animais dunha explotación veciña, etc. ¿No? Bueno, para garantir este aspecto, pues establece uns períodos de estancia mínima dos animais na explotación antes do sacrificio, ¿no? Entonces, no caso das aves de curral, especie de gallos e gallos, sería a mitad do período mínimo de cría. No caso das codornices, serían 20 días, perdices 50 días, e lagomorfos 35 días. Tamén se establecen os límites en canto ao número de animais sacrificados. No caso de aves de curral, gallos e gallos, o número de sacrificios sería máximo de 500 a semana, 500 a semana, ou 25.000 o ano. No caso de perdices e codornices, 1.000 a semana ou 50.000 o ano. E no caso de lagomorfos, 300 animais a semana ou 15.600 o ano. Hai que ter en conta que nos casos no que sea frecuente o sacrificio estacional, como ocurre no caso das aves de corral, que teñen pues, unha demanda moi importante estacional, por exemplo, na época do Nadal, pois se permitiría que se superara en certas épocas do ano estes límites semanais, poderan sacrificar máis de 500 animais a semana, sempre que no cómputo do ano pues, non superasen o máximo establecido, por exemplo, de 25.000 o ano. ¿No? No apartado D, pues, establece tamén requisitos adicionais os establecidos no anexo 2 do 802. Hai que ter en conta que o sacrificio de animais é unha actividade que supera o que entendemos por producción primaria. O sea, que son, que se chama, son fases posteriores á producción primaria. Por lo tanto, están suxeitos a os requisitos que establece ese anexo 2 do 802. Por exemplo, de ter un sistema de autocontrol implantado baseado nos principios do análisis de peligros e puntos de control crítico, ou ben ter implantada, ou sea, ter aplicada unha guía de prácticas correctas de higiene pois, feita ao efecto polas, aprobada polas autoridades competentes. Hai que decir tamén que non se poden sacrificar nas explotacións, en ningún caso, animais enfermos ou sospeitosos de estar enfermos, nin procedentes pois, de campañas de erradicación, ni nada parecido. Só se pode sacrificar co obxectivo da súa comercialización e, polo tanto, teñen que ser animales sanos como é o cliente. No apartado dado D tamén establece unha serie de condicións estruturais que teñen que cumplir as explotacións para poder realizar os sacrificios. En principio, establece que teñen que ter unha zona separada, teñen que ter zonas separadas para o aturdemento e sangrado, por un lado, e para o escaldado e desplumado, no caso das aves, ou ben o desollado, no caso de coellos. Estas actividades serían pues, na zona denominada sucia, pero en zonas pues, con certa separación. ¿No? E, pues, habría unha zona limpa, que sería unha sala independente para realizar as actividades de visceración e faenado, salvo que estas operacións se realicen en momentos diferentes e se adopten medidas para evitar a contaminación das canais. ¿No? E tamén existe unha sala independente no caso de que se faga tamén o despece, que ademais das canais se faga o despece. ¿No? Non obstante, di tamén que o despece se podería realizar na mesma sala onde se realiza a evisceración, sempre que se faga en momentos diferentes, e previa limpeza, ou no seu caso de desinfección da sala. Tamén hai outra serie de requisitos adicionais, que son que as operacións de sacrificio deben realizarse sin demoras innecesarias, evitando
en todo caso, a contaminación da carne. Os deben dispoñer de equipos que permitan a desinfección dos utensilios utilizados no sacrificio. Tienen que ter cámaras frigoríficas suficientes que garantan unha temperatura de conservación das canais menor de 4 grados centígrados. Non está permitida en ningún caso a conxelación, porque isto está pensado para que se comercialicen as canais como carne fresca refrigerada. En ningún caso se podería realizar a conxelación. A temperatura de comercialización, tanto das canais como seus especies, no seu caso, sería de entre menos 2 e 4 grados centígrados. E teria que haber os canais, as canais ou ben os envases ou os embalaxes deben levar unha marca sanitaria, marca de identificación rectangular para diferenciarse pois, da típica marca oval que diferencia pues, para diferenciar que isto é unha venta é solamente destinado a venta local e o outro pues, non ten limitación xeográfica de venta, ¿no? Esta marca rectangular pues, leva esa lenda, venda local e ten que figurar o número de rexistro sanitario pues, da explotación neste caso. En canto a comercialización destes produtos, algo importante é que a comercialización ten que ser directa polo productor. Son pequenas cantidades para distribuir no ámbito local. Por lo tanto, bueno, non pode haber intermediarios, digamos. Esta é unha actividade para que realice directamente o productor, directamente ao consumidor final ou a establecementos mundialistas. Aquí establece tamén que se entende por ámbito local. En este caso, digamos que hai unha visión un pouco laxa do ámbito local, non é ni moito menos o concello. É unha distancia máxima de 100 km dende a explotación hasta o punto de venda. Non? E as modalidades de venda serían venda na propia explotación, directamente ao consumidor, ou ben en mercados ocasionais ou periódicos, ou ben está tamén admitido o reparto directo a domicilio, pero directo a domicilio realizado polo propio productor, non se pode, está expresamente prohibido o envío por correspondencia, por algún tipo de transporte urgente. Por último, a venda sin intermediarios tamén a establecementos minoristas situados pues, a esa distancia máxima de 100 km, ¿no? Que poderían ser pues, carnicerías ou restaurantes, etc. Tamén fai unha apreciación concreta que de maneira excepcional podes autorizar a venda directa en feiras ou eventos de características similares fora dese ámbito dos 100 km. ¿No? Pero como cousa excepcional, no caso pues, de unha feira, imaginemos a Semana Verde de Galicia, ¿no? Pues, que se fai unha vez ao ano, e que, bueno, é un escaparate, digamos, do sector e tal, pois nese caso se podería autorizar a venta nestas feiras de forma excepcional. Tamén, en canto a comercialización, decir que, sin perxuicio do establecido pois, no regulamento 1169/2011, información alimentaria facilitada ao consumidor, o sea, norma de etiquetado, pues, ten que cumplir todo o que estableza. Pero, bueno, o que nos di este Real Decreto es que o productor deberá facilitar sempre ao comprador un documento, al gran, etc., no que figure, como mínimo, estes datos, o número de registro sanitario, a descripción da mercancía que se comercializa, o peso neto, a data de sacrificio. Despois, establece que esta actividade require o cumplimento de algunhas normas adxacentes ou colaterais, digamos, que son de obrigado cumplimento. Por exemplo, en explotacións de aves é obrigatorio que estén realizando os programas de control de determinados serotipos de salmonela que están establecidos pues, en cada país membro. ¿No? Tamén é obrigatorio que cumpran a normativa relativa a subproductos de origen animal non destinados ao consumo humano, os famosos sandbags.
neste caso, pois, o Regulamento 1069, o Regulamento 142 e o Real Decreto, pois, Nacional, pois, 1528 de 2012. E, por último, tamén a normativa de benestar animal, en concreto, pois, o Regulamento de Benestar Animal no momento de sacrificio ou matanza, Regulamento 1099-2009, en concreto son os artículos 3, 4 e 7, bueno, que se refiren pues, a necesidade de que o sacrificio se produza evitando todo tipo de sufrimento que sea evitable, realizando un aturdimento previo, e que o persoal que realiza este aturdimento sangrado e tal, pues teña o certificado de competencia necesario para realizar esas actividades. E en canto aos controis oficiais, bueno, o que este Real Decreto fala de reproduce, digamos, o que di o Regulamento 2019-625 de controis oficiais, que di que os controis oficiais realizaránse con regularidade en función do risco e coa frecuencia apropiada. Ben, esta frecuencia apropiada, quen a determina? Pois depois cada país, en principio, pois, no seu Plan Nacional de Control Oficial da Cadena Alimentaria, recolle pois, estas frecuencias de inspección según o risco de cada establecemento. E tamén, pois, di que os países, bueno, se fomentará o uso de guías de prácticas correctas de higiene. Bueno, nos consta que a ESAN está, parece, elaborando unha guía deste tipo expresa para esta actividade e tamén pues, as asociacións pues, de criadores, de productores e tal, pues, poden facer as súas guías bueno, que estas sean autorizadas por a autoridade competente. Algo que xa non é, no que xa non entra o Real Decreto 1086 é como se vai facer o control oficial diario, digamos, do sacrificio, ¿no? Como antes moi ben explicaba Carlos Franco, pues bueno, estos regulamentos tanto 624 como 627 del control oficial dos produtos de orixe animal e de producción de carne, digamos que establece unha serie de opcións máis laxas para a realización das inspeccións nos mataderos de pequena capacidade. Neste caso, establece a posibilidade de que en mataderos de menos de 150.000 aves ao ano, con o cual estamos moi, as expectativas, digamos, do Real Decreto son moito menores, establece como máximo 25.000. Bueno, pues para este tipo de matadoiros, establece que non sería necesaria a presencia permanente do veterinario oficial. Digamos que tamén habría que ter en conta a solución dos auxiliares oficiais bajo responsabilidade ou baixo supervisión do veterinario oficial. Tamén se establecen pues, flexibilidade no tema da inspección antemortem e a inspección postmortem, que se poda facer dun xeito diferido no tempo, de xeito que a inspección antemortem se poda realizar hasta 24 horas antes do sacrificio e a post-morte ata 24 horas despois do sacrificio. Digamos que todo isto dá certa flexibilidade para que as autoridades competentes establezan como o xeito máis correcto de facer a inspección, porque isto, claro, vai supoñer un aumento do número de establecementos a inspeccionar, o persoal inspector, digamos que será o mesmo que hai de agora, por lo tanto, habrá que intentar minimizar o impacto pues, na carga de traballo. Entonces, todo isto, digamos que está sin desenvolver ata agora mesmo, porque é moi recente o Real Decreto, tenemos que estar atentos a ver que establecen as autoridades sanitarias. E xa para rematar, pues, decir que este Real Decreto era un longamente esperado polo sector, como decíamos, que vai ter todo o que sea facilitar pues, a realización de actividades, as exportacións, facilitar, mellorar a súa rendibilidade, etc., pues, vai ter efectos moi beneficiosos para o medio rural,
desde o punto de vista ambiental, pues tamén, por exemplo, vai favorecer pues, a conservación de razas autóctonas, a custodia do territorio, o darlle uso ao territorio, digamos que é a mellor forma de mantelo. Desde o punto de vista productivo, como é lógico, é unha forma de facer explotacións máis rendibles, sobre todo destas actividades que son a veces complementarias á actividade fundamental da explotación. Tamén pues, a posibilidade de aproveitamento de recursos da propia explotación. E por último, desde o punto de vista social, pues, obviamente, todo o que faga que as explotacións sean máis rendibles, que se mellore a calidade de vida no rural, pues vai a favorecer a fixar a poboación no rural, que é algo moi importante, que estamos moi necesitados. Por lo tanto, penso que temos que darnos a enhoraboa por esta publicación deste novo Real Decreto. Esperemos que sea, que sirva pues, para solucionar o problema que tiñamos. Nada máis, simplemente darvos as gracias a todos pola atención, quedo a vosa disposición para se hai alguna pregunta.